Veciños da Asociación San Xoán da Alameda de Chantada celebran o vindeiro sábado xantar anual, un cocido no que a organización prevé que participen alrededor de 130 persoas. A preparación para o evento está en marcha, unha xornada na que tamén haberá xogos e baile. Normalmente esta comida somos alrededor de 130, depende, non? Hasta agora a asociación era máis pequena, pero o último ano foi 130, a comida máis grande. A outra que se facía en setiembre sempre era moito máis pequeniña, setembro, outubro, por aí era, non? Sempre era moito máis pequeniña que esta, pero moito máis. Bueno, un xantar que despois virá animado con algún tipo de música? Sí, normalmente sí, temos uns, como se chaman, pinchadiscos ou algo así, non? Non son así exactamente, pero bueno, que nos van a animar como a sempre a tarde, uns xogarán as cartas, outros bailarán, habrá de todo, habrá de todo. Temos todo preparado, prácticamente as viandas están compradas, faltanos as cousas, platos, cousas desas, vamos, pero eso faz ao mesmo día. Os tickets estiveron expostos hasta desde fai unha semana ou así. Mañá será o último día, entonces, bueno, recordarles aos socios que parece que hai moitos que se olvidaron, recordarles que collan os tickets para poder ir a esa comida.